Os pensionistas de Galicia volveron celebrar xornadas de reivindicación por toda a comunidade. Un dos puntos onde se celebraron estas manifestacións foi na Praza de Galicia de Vilagarcía. Alí, os concentrados reclamaban máis investimentos en sanidade. O motivo é un motivo recurrente, xa empezamos cos recortes sanitarios, continuamos cos recortes sanitarios e seguimos cos recortes sanitarios. Veo a pandemia e aínda se acentuaron máis os recortes sanitarios. En este momento non temos atención médica. Cando unha persona se pon enferma, requiere un médico, non ten a donde acudir, porque a única atención é vía un teléfono. As súas peticións van destinadas a aumentar os investimentos en sanidade. A nosa petición, desde luego, é aumentar os recursos sanitarios, ademais en este momento que temos facilidade porque hai recursos europeos que debido á pandemia foron incrementados, apliquen ustedes os recursos. O que non se pode é facer uns orzamentos e facer un plantexamento dunha cantidad e depois non consumila. Eso é o que non se pode facer. O da sanidade hai no que gastar, hai no que consumir en sanidade. Tamén reclaman que se reabran os centros sanitarios que están pechados, que se recupere a atención primaria e que se aumente o persoal sanitario. Hai que reforzar as plantillas, hai que dar acceso aos centros de saúde, hai que dar acceso tamén aos especialistas. Os pensionistas advirten que estas melloras son vitais para o seu colectivo, lembrando que o abandono da atención sanitaria derivou nunha gran mortalidade entre a xente máis maior durante a pandemia. A agrupación continuará movilizándose para recuperar un servizo esencial. A vindeira manifestación repetirase o día 9 de novembro en Vilagarcía e a continuación celebrarán unha conxunta o día 14 en Santiago.